En San Marcos, que moitas veces chove ou dependemos moito do clima, hoxe que está un día fantástico, facer un pasarrúas cas bandas, pasando polo casco histórico de Noia, andando pola Alameda, chegando hasta aquí, hasta o liceo, o edificio do liceo, e que fan unha parada aquí diante as tres bandas, pois é unha cousa bonita e de agradecer. Desde que Óscar Priego colleu a presidencia do Liceo, se ven facendo certamen de bandas aquí o día de San Marcos, e durante estes 12 anos que levamos ca presidencia, desde o principio se fixo este certamen. Certo é que solo, bueno, son 13 anos que levamos, pero son 12 anos con certamen de bandas, porque hubo un ano que se parou por o tema da pandemia que non se pode facer nada. Pero desde sempre, desde que o collemos, sempre apostamos pola música de bandas e por facer o certamen este. E este ano temos daqui da comarca, cerca do Barbanza, porque temos a banda de Noia, unha banda irmán que é a de Lousán, e unha banda tamén, digamos non irmán, pero é prima, que é de Rianxo.